Fica coa bola presenta o repaso da actualidade do noso fútbol e a procura do mellor disfrace do fútbol galego. Fica coa bola presenta O repaso da actualidade do noso fútbol e a procura do mellor disfrace do fútbol galego. O mellor comentario o de Mario Formoso. Que tedes? Horario canario, porque dixemos que empezábamos a unha e son case as dúas, aquí estamos, madrugamos, benvidos e benvidas, pero non o 11 galego, senón a un repaso de actualidade do acontecido na xornada futbolística galega, nesta xornada de entroido no 11 galego. Houbo quen dixo que este disfraz era unha mistura entre Beethoven e el MFAO, o de I'm Seshi and I Know It, ou como se dixa iso, pois un pouco así, non? O primeiro que atopei por casa aí, mañá para ir a boa festa xa toparemos un disfrace mellor. Ademais, neste directo, ademais de repasar todo o acontecido na fin de futbolística, tamén imos buscar o mellor disfrace dos xogadores, dos adestradores, do noso fútbol, así que veremos quen gaña, votaremos Antón e máis eu, quen gaña o mellor disfrace do fútbol galego. E xa mentei a Antón, imos saudalo. Antón, que tal? Moi bons días. Mojo Picón, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Canarios, A ver, é que non podemos ir máis rápido. O sea, eu podía ter madrugado un chisquiño máis para meter cousas, por suposto, pero tamén onte estiven ata as 4:30 da mañá sacando vídeos de Instagram e capturando cousas, quero dicir. Eu cando me despertei hoxe, vin mensaxes ás 4:20, 4:13 da mañá, creo. Digo, bueno, non chego a comer, non pasa nada. Son cosas que pasan, son cosas que xa sabía. Estou acostumbrado tamén. Claro, por tanto non sorprende, claro, non sorprende. O que non sorprende non se pode criticar, quero dicir, pois No, critico igual, pero bueno. Bueno, pero hoxe a xente que come contigo poderá agardar media horiña que rematemos este repaso de actualidade. Un repaso de actualidade, por suposto, que está patrocinado polos nosos patrocinadores, pola xente que realmente segue sustentando este programa, que fica coa bola siga adiante no 11 galego, en todo isto que hai por aquí, o repaso de actualidade, todo o que facemos en redes sociais, porque realmente pois nin YouTube nin Twitch nos dan moitos cartos, non sacamos prácticamente nada cos 11 galegos e con todo o que facemos en redes sociais, así que grazas aos nosos patrocinadores, o Exalta Centro Deportivo e al Huevo de la Abuela, pois podemos seguir tendo esa enerxía, non, de achegar, xa están todos comidos, el Huevo de la Abuela xa non queda ningún, de achegarvos o mellor do noso fútbol aquí en Figa coa Bola, o Exalta Centro Deportivo na Avenida Lugo 6 Baixo en Pontevedra, o mellor ximnasio do mundo, e tamén el Huevo de la Abuela, os mellores ovos do mundo, os camperos, os de Melide, ademais os dous patrocinadores evolucionando tamén, este 2026, Exalta Halo próximamente vai cambiar de local, o Exalta para mellorar aínda máis as súas instalacións, e el Huevo de la Abuela vai abrir la huevería, vai mercar galiñas tamén, polo que nos contaron. Bueno, cuidado, que van ben as cousas para Fica coa Bola e tamén para os seus patrocinadores, así que todo maravilloso. E dito isto, haberá que comezar co repaso de arriba a baixo, non, Antón? Sí. Empezamos coa primeira división. Falta un partido, evidentemente, o derbi catalán entre o Barça e o Girona, que vai ser esta noite. O Celta empatou 2-2 no feudo do Español, queda con 34 puntos a un do Español de Manolo González, nun partido, bueno, podo decir, similar ao de Osasuna. O Celta mereceu bastante máis, sacou un puntiño, un partido evidentemente condicionado por ese gol anulado a Borja Iglesias, que é do que máis se falou, sen dúbida, ao rematar o partido. Sí, un partido no que foi superior ao Celta, todo que dicilo, que ten para facer o 0-2 durante varios momentos do encontro, sobre todo no comezo da segunda metade. Non o fai, perdó o 0-2, e despois o Español pois metes no partido, empata o encontro, chega a acción polémica de Borja Iglesias, ese gol anulado, e despois pois o 2-1 para o Español, e menos mal que puido rescatar un punto o Panda, o Celta, cunha xenialidade de Pablo Durán para, bueno, pois sumar un puntiño, sumar un punto máis que a Real Sociedade que ven por detrás. Está todo moi compacto, está todo moi igualado. Veñen os dous equipos tamén de Euskadi, tanto o Athletic Club como a Real Sociedade apertando por aí detrás. É un Celta que ten os xoves compromiso 7:15 da tarde alá por Tesalónica contra o Pauco, así que isto é un no parar.
Maldito Quique García, outro desas vítimas predilectas, ou mellor dito, outro deses xogadores que ten o Celta como vítima predilecta e que sempre lle marca, tamén Juanmi, tamén outros, pero de Quique García é unha animalada, cando entrou no campo xa sabía que lle ia marcar gol o Celta, porque marca sempre. E evidentemente, non sei que opinas ti desta acción que, como dixemos antes, pois marcou o partido. O voso colega subiu, anda mareado, di unha cousa, logo o día seguinte outra, non sabe por onde lle dá o vento ca xogadas. A ver, o Xío, o primeiro de todo, o Xío é unha persoa que Pensaba que ibas a decir, o primeiro de todo, colega, no, compañeiro, colega. compañeiro, máis que colega. colega. Para min, dende que contactei, o sea, dende que coincidimos xuntos no Galicia en Goles, agora colega, sen dúbida. Colega. O Xío, gran tipo, eso é o primeiro de todo. Creo que ademais é un tipo que dedícalle moitísimo tempo de xeito altruista a todo o traballo que fai por explicar as normas do xogo en Twitter. Logo, evidentemente, cada un, cando é do seu equipo ou do outro equipo, pois pode xerar máis odio ou menos odio, pero que dija Talín, as que recibiu o Xío esta fin de semana despois do que dixo, pois son completamente desmesuradas, e despois, pois, logo un tempo de análise, acaba dicindo que para él está mal anulado ese gol a Borja Iglesias. Tamén che digo unha cousa: cando escoitas o audio que publica a Federación sobre o que por que anula ese gol Cuadra Fernández, o argumento que dá da acción forzada de Lilali é xusto o que di Mister Asubío, é xusto o que di o Xío no Galicia en Goles e o que di en Twitter. O motivo polo que anula ese gol. Despois podemos debatir se a norma está ben, se eso de Lilali é unha acción forzada ou non, se esa norma, como dixo Iturralde, estaba máis para un despexe moi forzado que rebota nun defensor e acaba chegando o atacante e marca gol, se é unha perversión da norma ou non. Pero o motivo polo que anula, falando de regulamento puro, foi o que explicou o Xío. O sea, anula-o porque é unha acción forzada. Despois coitas o audio do VAR e Cuadra Fernández, cando fala co VAR, dille exactamente iso. El Lilali despexa forzado, despexa forzado, cae o balón a Borja Iglesias, que estaba en posición antirregulamentaria, e acaba marcando gol. Pouco máis teño que dicir. Para min é unha perversión da norma tamén. Para min ese despexe non é forzado, porque é a única forma que ten. Se non despexa, acaba tirando Pablo Durán a portería, a porta baleira. Estou de acordo. Entón, sobre o hate a Mister Asubío, creo que vai seguir sendo así, pase o que pase. Dixera o que dixera sobre esa acción, é dicir, se chega a dicir que actúa mal Cuadra Fernández e que ese gol debeu subir o marcador, toda a xente do Depor diríalle que é un celtista, que é de Vigo, que non sei que xa está a CESAC favorecendo o Celta nos seus análises, non sei que. Entón, a súa exposición pública provoca iso, e xa está, e tampouco creo que xa que darlle moitas máis voltas á xogada. Creo que tamén hai que valorar que o Celta foi quen de empatar despois de que lle marcasen o 2-1 Quique García con ese calcaño de Pablo Durán do Búfalo, que, como decías ti, pois foi impresionante para o gol de Borja Iglesias. E creo que despois hai moi boas novas no Celta. Miguel Román outra vez, Fer López no centro do campo conducindo balóns, aínda que estivo en certos treitos algo individualista, creo que fixo un partidazo. Ferran volvese sumalo a causa co gol, Ferran Yutlá. Non sei, creo que hai cosas positivas no empate do Celta. O partido de Carreira é un escándalo tamén. Tamén, por suposto. Martín Albelo, ollo a ese de chantada. Bueno, falamos da primeira, imos agora coa segunda división. Primeiro o Castellón, despois de vencer ante o Depor por 2-0 onte en Castalia. O Racing de Santander, que perdeu, queda con 47 puntos. Tamén hai un partido esta noite, Antón, o Málaga. Xogo Málaga, pero non sei contra quen, que pode adiantar o Depor esta noite. Contra o Ceuta, non? Debe ser, porque ten 25 partidos tamén. No, Real B, Real Sociedade B, Málaga é o partido desta noite. Así que veremos que acontece, porque pode adiantar o Málaga se gaña. De gañar, adiantaría o Depor nesa cuarta posición. Un Depor que, por moito que diga Hidalgo que o resultado é abultado, que eles tamén tiveron accións, o certo é que a estatística, que se ven non reflexa sempre o que pasa nun partido, pois bueno, non lle dá ningún tiro a porta o Deportivo en todo o encontro. Un Depor que volveu a estar condicionado a un destello de Jeremai e Mella arriba, e pouco máis. Faltalle moito fútbol no centro do campo, e faltalle un dianteiro que marque goles e que xere un arma diferente, unha ferramenta diferente para facer perigo. Ferllo non estivo moi acertado, aínda que é ventaxista falar agora de Parreño cando levaba 2 partidos seguidos sacando mans importantísimas. E creo que o problema é de fútbol, é de fondo. Por moito que o Depor este arriba, creo que o problema con Hidalgo de propoñer ven de lonxe, Antón. Podemos decir as dúas cousas, podemos ter os dous argumentos. O Castellón mete 2 goles de 2 tiros difíciles,
bastante inverosímiles, non sei no X gol canta porcentaxe tiñan esos tiros de para dentro, son dous golazos tanto de cámara como de Calatrava. Entón, bueno, sí, hai un problema de fútbol, sí, evidente. Pero, bueno, era un partido moi difícil contra o segundo clasificado, contra un equipo que colleu para Hernández en descenso que agora estaba segundo, agora está líder. É a segunda división, é moi complexo todo, obviamente falta un pouco de fútbol no centro do campo, tamén teñen que as novas pezas que adaptarse, sobre todo Ricky, e veremos. Eu sí creo que acaba a tempada, eu sí creo que o Depor está cuarto o Depor, que non está décimo, está cuarto, está un partido, continúa estando un partido do ascenso directo, calma, cabeza, isto é moi longo, eu todas as críticas ao fútbol, a falta de fútbol enténdoas, pero xa está un partido de 42 xornadas que hai na segunda división. Algo máis sobre a segunda? Algo que queras rescatar do que aconteceu na xornada ou pasamos a primeira federación? Non, o Depor xoga contra o Eibar, o vindeiro rival do Depor é o Eibar, e o Eibar vende gañar ao Racing de Santander, polo tanto vai ser un partido tamén difícil en Riazor. Claro, eu acabo de facer un speech de un minuto sobre, ou defendendo un poquinho a Antoni Hidalgo, se o Depor non gaña o Eibar en Riazor, pode pasar calquera cousa. O que o destituan. Eu onte preguntaba a Fere a Javi, que pasa se perden onte 3-4-0 contra o Castellón? Se o resultado é máis abultado, como dicía Hidalgo, perigaba ou non perigaba? De que, cuidado, cuidado porque sabemos como son as cousas e a presión que hai tamén por un proxecto de ascender, non? Home, o mercado de fichaxes que fai o Depor en inverno é un golpe enriba da mesa para dicir imos a polo ascenso directo. Entón, a inversión do clube de subir directo e irte á lotería do playoff, ollos, este ano non subes, que pasa cos Llere e compañía? Claro, aí está o problema. Por certo, por pechar a segunda, o de José Alberto do Racing, dicía onte Rodrigo Pérez Pardo no Galicia en Goles, 11 partidos xogou o Racing de Santander en superioridade, onte o primeiro de toda a liga que xoga en inferioridade porque lle expulsan a un xogador contra o Eibar, bueno, tamén en Riazor, pero o primeiro que xoga máis ou menos máis de 40 minutos en inferioridade numérica porque lle expulsan a un xogador do Racing de Santander e sai o tipo en rolda de prensa e di nos estamos cargando el fútbol con as expulsiones. No, claro, cando le bache 11 en superioridade numérica non nos estábamos cargando o fútbol. Agora sí, moi ben José Alberto aí no Racing. Non me vou meter en líos, porque estou tranquilo a golpe de luns, vale? Pola mañá, ademais. Pero está a facer un temporadón como a temporada pasada, fixe un temporadón co Racing, que estivo en ascenso directo moitísimo tempo e que acabou palmando na eliminatoria contra o Mirandés en playoff. Este ano vai polo mesmo camiño de estar en ascenso directo 40 xornadas e ao final acabar en playoff e non subir. Obviamente a lesión de Mánex Lozano, o partido contra o Barça na Copa perfectamente puderon eliminar ao Barça, pero creo que está, bueno, non sei. Eu non creo que vaya a subir o Racing de Santander, fíxate o que che digo. Martín Negreira, onte o mellor foi Mella, estou de acordo. Onte o mellor, bueno, Nubi e Loureiro gustáronme, sobre todo Loureiro, Mella en ataque foi o mellor, o máis perigoso nesas transicións coa velocidade que ten. Imos coa primeira federación, primeiro un pouco dos resultados. Celta Fortuna 4, Real Avilés 2, Lugo 2, Deportivo Guadalajara 0, Talavera 2, Arenteiro 1, Cacereño 1, Pontevedra 0, Ourense Club de Fútbol 3, Mérida 1 e Tenerife 0, Racing 1. O Fortuna queda con 45 puntos, a 9 do Tenerife, Pontevedra 39 terceiro, cuarto Racing con 37, o Lugo a piques de entrar en playoff 36, porque tamén a vitoria do Castela o Benres hai que analizala de novo, vai a 2 semanas seguidas leva o filial do Real Madrid, claro que sí, Florentino estará aplaudindo coas orellas. Penalti para el Real Madrid. Ourense Club de Fútbol 28, Arenteiro 24, o Arenteiro estáse complicando a vida sobremaneira. Non sei por onde queres empezar. Eu diría que por los verdes, non? Que é a mellor nova da fin de semana, eu creo, ademais da vitoria do Fortuna. Sí, non, de arriba a baixo, rápidamente o Celta Fortuna non vamos a dicir moito, só que o de Bernat Somoa, que foi perdendo por 2 veces o Celta Fortuna, 0-1 e 1-2, e acabou gañando 4-2, e marcou Bernat Somoa. O de Freddy non ten ningún tipo de sentido, unha semana máis, 45 puntos, son 6 puntos sobre o terceiro, pero especialmente son 9 sobre o sexto, ou seja, 3 partidos de diferenza. Ten o Celta Fortuna cos equipos que non están en playoff e, polo tanto, ten unha vantaxe espectacular, unha marcha importante.
E despois tamén do Pontevedra, rapidamente, tampouco imos a decir moito, creo que foi un dos peores partidos da tempada. Sí que é certo que só encaixa de pelota parada en propia, creo que o gol, pero bueno, chega a expulsión de Miguel Cuesta e o quinto cartón para Yelko Pino, por lo tanto van a ser dúas baixas importantes de cara a vindeira fin de semana. E agora sí, o Racing cuarto, o Racing que venceu por 0-1 no Heliodoro ante o Tenerife, no que dis a mellor nova, coincido, da fin de semana. Queres sacar peito? Porque quen marca o gol foi a estrela do fío do cadro de xogadores deste verán da Primeira Federación. Antón puxo, sen dubidalo moito, Alex Zalaya. Marcou este gol Alex Zalaya ali no Heliodoro, grazas a Rol Villares por enviarnos o vídeo. Leva 4, É un carameliño, de novo, bueno, volveuse tola a afección aí do Racing presente no Heliodoro. Moitos da Peña Morandeira, que ademais tiveron problemas para viaxar, tamén polas condicións climatolóxicas, e gravaron este gol de Zalaya. Foron quen de asaltar o feudo do Tenerife, que coido que non perdía dende novembro ou algo. Sí, contra Unionistas, non fora, sí. Pois aí está a derrota do Racing e a derrota do Tenerife ante o Racing e moita parte desa afección que tamén foi disfrazada, aí co disfrace desa marca de cervexa que pode pasar por aquí por Figa coa bola, tamén moita perruca verde, por suposto, na afección do Racing. E gústame o cartaz que hai detrás do Tenerife, Peña Ginebrita, a Peña Ginebrita, Peña oficial do Tenerife, que viu como chegaba xente directa dende Ferrolterra a beber diante da súa peña e a levarlle os 3 puntos con ese gol de Alex Zalaya. Unha vitoria moi importante que eu creo que pode facer que o Racing sexa candidato a segundo posto, a estar ata o final moi arriba. Os 3 equipos galegos de playoff, oxalá que queden os 3, porque creo que o Tenerife, malia derrota, é difícil collelo, Antón, é difícil collelo. Sí, no, eu preguntaba a Jatalim se soñamos cun playoff con 3 galegos, Celta, Fortuna, Pontevedra, Racing, ou soñou cun playoff con 4 galegos. Sacando o Real Madrid Castela da ecuación e metendo o Lugo, porque sería histórico iso. Calidade hai de sobra, motivos hai de sobra, e afección tamén hai de sobra para poder ilusionarse con ese cuádruple playoff, por así decirlo dunha maneira. Se ves a acta non lle puseron o cartón a Yelko, se fará contra o Lugo, pois esa é unha das mellores novas para o Pontevedra. Hai unha fin de semana totalmente, cargada de derbis. Ademais, Yelko tamén se perdeu a ida contra o Lugo, que bueno, Yago é moi importante, non? Na historia recente de Yelko Pino, na súa reconversión como o Boviño cada día mellor xogador. Iago Iglesias no Pontevedra evidentemente foi quen lle deu a batuta dese Pontevedra. Xa se perdeu a ida, pois importante para os de Rubén Domínguez que xogue a volta. Estaría ben, 3 galegos en playoff, estaría moi ben. Por certo, sobre o partido de Pontevedra, cando falamos da polémica en contra dos equipos galegos tamén a dicimos, para min hai un segundo cartón Alex Comparada que revisa o colexiado no FVS que é bastante claro, para min era expulsión, así que bueno. Hai unha fin de semana de revisións bastante inverosímiles. Sí. Na primeira federación, comezou o Benres, como dicías, co gol do Real Madrid Castela contra o Bilbao Athletic, que gaña 2-1, o gol creo que era no 90 ou 80 e pico, está por 1 metro en fora de xogo, vaya o tipo, o monitor non anula o gol. O Arenteiro, o 2-0 que lle marca o Talavera, está en fora de xogo por 1 metro, vaya o monitor, non anula o gol. Quero decir, é máis fácil que toque a lotería de Nadal que 4 de 4 galegos no playoff. Bueno, home, soñemos. É o tema do inicio do VAR. Para que non quero dicirlo así, pero para que che rouben aínda por riba, ir á pantalla a velo e ver que é ilegal e daso, bueno, é que non ten ningún tipo de sentido. No, a ver, como dicíamos onte na radio, que o 90% das accións que se revisan no FVS non cambian a decisión do colexiado. Entón, para que queremos o VAR low cost? Vale, que custou poucos cartos, pero se non ten utilidade, para que o queremos? Para que o queremos? E despois no Celta Fortuna Zamora sai o balón 1 metro pola liña de banda e non a subía saque de banda. O Dourense Club de Fútbol esta fin de semana que non sei. En fin, o segundo gol de Avilés non veo toque de adiantado para o gol, ves? Claro, ese é o que me refería eu do Ourense Club de Fútbol. Bueno, temos un pouquiño do que dixo Dani Llacer, non? Primeiro ou queres ir primeiro Lugo, non? Porque está sexto. Vale, está sexto o Lugo. Rápidamente foi un dos triunfos máis cómodos da tempada para o equipo de Iago Iglesias, venceu por 2-0. A gran nova de Iago Rodríguez no lateral dereito que marca o primeiro, pero sobre a pregunta que imos meter da súa comparecencia na rolda de prensa de Anxo Carro, basicamente preguntaba a Emilio González por
por se pode ser un reforzo moral e anímico verse a un punto do playoff, e isto era o que decía un pouco Iago Iglesias. Logo, o que pasa é que tamén che digo, creo que todavía non nos ten que volver tolos eso, non? Creo que todo se vai a xogar nas últimas jornadas. Evidentemente, se miras hacia atrás, hai ben pouquiño tanto Real Madrid Castela como Racing de Ferrol como outros equipos estaban a moitos puntos de nós, parecía que iba a ser imposible poder acortar esas distancias, e agora pois creo que estamos aí un grupo de 10 equipos pelexando por entrar entre os 5 primeiros. Eso ten unha parte positiva, que cada fin de semana hai enfrentamentos directos e todos nos xogamos algo moi bonito, que é xogar un playoff de ascenso a segunda. Ao mesmo tempo tamén é algo malo que o nivel dos equipos pois está aí e temos que darlle importancia, non? Sempre é bonito abrir o periódico o luns e ver o Clube Deportivo Lugo nos postos altos, pero para nós temos que seguir centrados en seguir crecendo como equipo e en seguir ganando partidos, que é o que nos vai acercar a onde queremos estar. De logo que pasa. Pues ahí está, a reflexión de Iago Iglesias. Evidentemente, tampouco hai que descubra aquí o panetone no Nadal. Lóxicamente, o Lugo aí non tanto estaba moi lonxe e agora non está tan lonxe, e todo se vai decidir ao final. É así, o fútbol é así, eso vai pasar. Tamén che digo, o mesmo que dixen no último 11 galego coa terceira. Prefiro ser o Lugo e vir dende a 14ª posición e estar sexto agora a ser o mellor. Oxalá que non, pero o Pontevedra estar terceiro e ter un bache agora de resultados e ir para baixo. A inercia positiva cara ao final sempre é mellor, lóxicamente. E tamén queres recuperar algo do que dixo Dani Yasser, non? Sí, non, porque o Ourense Club de Fútbol venceu era un partido moi importante porque empezaba en posicións de descenso. Despois do triunfo do Cacereño contra o Pontevedra, estaba en descenso o Ourense Club de Fútbol nun partido no que regresaba ao Couto, venceu por 3-1 diante do Mérida. Eu creo que algo injusto o resultado, porque o Mérida nos primeiros 20 minutos de partido merece ir por diante no marcador. Aparece Alberto Sánchez e despois chega o golazo de Guerrero, tamén golazo de Raúl Hernández. E bueno, o Ourense Club de Fútbol que continúa fora de postos de descenso, ten dúas auténticas finais nas dúas seguintes jornadas. Agora comentamos despois de ver un pouco o que dixo Dani Yasser, dándolle moito valor ao triunfo colectivo do equipo ourensán. Particular, en ese sentido, pues tengo muchísimo que agradecer el club donde estoy, sinceramente, por el presidente, el director general, el director deportivo. Me transmiten una calma pues, y una confianza increíble, que eso pues ayuda mucho para el día a día, para el proceso, y en ese sentido yo creo que hoy también el equipo pues ha demostrado mucha madurez, porque aunque nos queramos centrar en nosotros mismos, en el día a día, pues es cierto que hoy el Cacereño había ganado y que iniciábamos el partido en descenso. Y bueno, no es fácil el gestionar eso, y creo que el equipo pues, ha competido muy bien contra un rival que iniciaba en playoff, que no hay que olvidarse que es todo un Mérida, con bajas, está claro, nosotros también, con bajas importantes, los Carmona, los Amin, los Nacho Castillo, pues son, bueno, Omar, que tal, son 4 jugadores que pues hasta hace un mes y poco, pues yo creo que son de los 4 jugadores junto a Hugo y a Gerín que más minutos habían jugado. Entonces, en ese sentido también dice mucho de los futbolistas que poco a poco van entrando. No me quiero quedar con ninguno, pero el trabajo de Rabadán, el trabajo de Raúl, de Benito, el trabajo de Prado, el Prado de central que lleva mucho tiempo sin jugar, Adri, el partidazo que se ha marcado, todos, César, Jero, ya te digo, Alberto y en portería, pues no me quiero dejar ninguno, pero es un trabajo colectivo, que ese trabajo colectivo es lo que nos va a llevar a conseguir el objetivo. Pues aí está o traballo colectivo que lle vai levar o Ourense Club de Fútbol, segundo Dani Yasser, a salvar a categoría, que ten que ser o obxectivo, lóxicamente. Sí. Biches un pouco a mesa, non cabe un patrocinador máis nesa mesa. Digo eu. Parece a camisola da Sarriana, porta por porta buscando cartas. Falando da Sarriana, se non tes nada máis sobre a primeira federación. Rápidamente. Ahora inteiro.
no repasar, bueno, si, o Renteiro que foi un partido bastante malo, o mellor foi Alvin que saca, tengo o Talavera 2 palos, Alvin eu apuntei onte 8 paradas, pero 8 paradas de mérito, non de que vai as mans e tal, por tanto, o Talavera mereceu moitísimo máis, o Renteiro fixe un partido bastante malo. Perdeu por 2-1, pero rápidamente por repasar o calendario esta fin de semana que comeza o venres xa cun derbi de gran lembranza para o equipo racinguista, porque aí ascendeu hai 3 anos o Racing Celta Fortuna, venres a 7 da tarde. Sábado outro derbi, Pontevedra Lugo 6:30 en Pasarón, Arenteiro Tenerife 6:30 no Espiñedo, nun partido que é unha final tamén para o Arenteiro, e outra final domingo 4 da tarde, Deportivo Guadalajara, Ourense Club de Fútbol, que a semana seguinte recibe no Couto a Orenteiro, así que van a ser dous partidos importantísimos para os dous equipos da provincia de Ourense. Imos coa segunda federación agora, unha segunda federación que é certo que non tivo ningunha boa nova. No. O Ferrol sacou un punto e o resto de galegos perderon absolutamente todos. Numancia Sí, sí. 2, non Deportivo Ourense 1, Sarriana 1, Ximnástica Torrelavega 2, Bergantiños 3, Rayo Cantabria 4, Coruxo 0, Valladolid Promesas 2 e Marino 0, Fabril 0. Así que xornada nefasta. Tamén é certo que era unha xornada, unha segunda federación, mellorito, unha categoría na que estaban bastante ben os galegos, pero por exemplo, esa derrota da Sarriana remontando e a Ximnástica Torrelavega, é certo que cunha expulsión bastante mediatizada de Alberto Freire no primeiro tempo, 75 e no engadido marcou a Ximnástica Segoviana, Segoviana, sí, Segoviana, sí. Que dixen Torrelavega antes. Pois home, mete bastantes problemas, en bastante lea o equipo de Dani Jiménez. O Fabril que queda con 46 puntos empatado co Oviedo Vetusta na segunda posición, Coruxo aínda en playoff 38, quinto clasificado, no Deportivo Ourense 37, Bergantiños 33 na oitava posición. Despois xa temos por aí a Sarriana nesa 14ª posición en postos de descenso, iso sí, empatado co posto de play-out do Rayo Cantabria, 25 puntos. O Torrelavega onde vai, di Jatalim, correcto. Está mal, sí. Que alguén sabe como baixar a dificultade a segunda federación? Que me contas? Que son todo malas novas esta fin de semana. O Fabril perde o liderado, está empatado. Perdón, se chega a ver 11 galego e que nin sequera íamos falar da segunda federación. O sea, Sí, non unha había chance. sempre Sí, metemos, unha calificación e tal, pero me refírome que non, o sea, non había chance nin de destacados. Fica caola. Grande Rulo. Chicharro de Rulo 11 por toda a escadra. Non engadiu un mensaxe coa suscripción, pero moitas grazas a Rulo por deixar aí a súa suscripción, por apoiar a Figa Cabola. Lembrar vos a todos que, primeiro, se estades vendo isto en diferido, pois podedes hypear o vídeo en YouTube, podedes darlle like para que amose a máis xente. Tamén tedes a opción aí do Super Thanks que é enviarnos cartos por altruistamente, aí, toma, veña, cartos. E se estades vendo Twitch, podedes pagar unha suscripción, pero como dicía Antón, tamén tedes a opción de vincular o voso Prime, a conta de Amazon Prime, que tedes unha suscripción gratis mensualmente. Hai que renovala, iso sí, pero pois caldes aí como vincular a conta de Amazon Prime con Twitch e tedes unha suscripción gratuita sí, que podedes deixar aquí gratuitamente en Fica coa Bola, e a nos axúdanos moito a continuar con ganas de facer isto todos os lunes. Isto o que facemos. Mira, desbardallar aquí. Bueno, eu teño máis ganas cando hai patrocinadoras que nos apoian, cando vexo tamén o apoio da xente, non, bancando todo isto, así que, bueno. Bueno, que ainda estamos na segunda federación. Dalle, que está xente pendente para comer, veña. No, todo malas novas, porque o Fabril sí que é certo que empata, pero perde o liderado, a semana que ven recibe o Numancia, que a un Numancia que, bueno, lín a palabra resucitar, non é resucitar, pero sí que é certo que no Deportivo Ourense é unha mágoa o partido nos Pajaritos, porque tivo para empatou Santi de Prado a 15 para o final, máis ou menos, e acabou perdendo no 86 cun gol de Juancha, creo que foi, e foi unha mágoa partido da Unión Deportiva Ourense que herdera o gafe do Club Deportivo Ourense, que non gañou nunca en Soria. Pois herdera ou herda. Tamén, non continúas sin gañar. O Coruxo, eu creo que foi un pouco o batacazo da xornada, por dicirlo de alguma maneira, porque recibía un equipo de descenso como o Real Valladolid Promesas, que sí que é certo que é un filial, que son moi irregulares e que tal e cal, pois perdeu por 0-2. E que máis? O Bergan no partido todo da xornada tamén perde 3-4 e chegou aí perdendo 1-4, entón todo mal.
E a Sarriana, de mal en peor. De mal en peor. Fer Gordo, que facedes madrugando? Pois é que queremos marchar despois de Entroido. Bueno, Antón non, aquí Antón é o Grinch do Entroido que non lle gusta disfrazarse. Non son Grinch, pero... Non lle gusta o Entroido. Pero bueno, aquí andamos para repasar un pouco que pasara, por xa que non había 11, pois para non deixar a xente sen nada de contido. Tamén puxo Jatalim, hoxe pinchou o noso primo Madiale Bondra de Carallada non, ata onde sei é profesor, non? Entón estará... Pero non hai clase, estamos en Entroido. Pois estará de Entroido, entón. Estará de Entroido. Tamén puxo Schulz, o do Coruxo un pouco enganoso, viña un equipo en forma cun Coruxo moi errático nos pases e ainda así tivo moitas oportunidades de gañar, cun man a man de sola, e logo o Valladolid aproveitou as que tivo. Así que aí está o análise da segunda federación. Imos coa terceira, Antón. Bueno, vindeiros rivais, xa que estou dicindo todos os vindeiros rivais. Derbi, domingo pola mañá no Bao Coruxo Sarriana, Deportivo Fabril Numancia, Gimnástica Segoviana Bergantiños, que están medio metido no lío. Pola tarde temos a Unión Deportiva Ourense Raio Cantabria. Eses son os rivais dos galegos da vindeira fin de semana na segunda federación. Terceira, primeiro clasificación, digo resultados tamén, temos aí, bueno, algunhas cousas que destacar, non imos repasar absolutamente todos os partidos, pero bueno, temos aí algunhas cousas destacadas, especialmente o partido entre o Compos e o Céltica, que para iso estivo Antón no campo e puido falar tamén con algún protagonista. O Noia ten cara de preferente, veremos. Esta clasificación, os resultados: Viveiro 1, Boiro 0, Barco 1, Cambados 0, Compostela 2, Celtiga 1, Estradense 2, Silva 1, Somozas 1, Gran Peña 1, Montañeiros 1, Polvorín 1, Arousa 2, Alondras 2, Arteixo 3, Barbadas 0 e Noia 0, Racing Vilalbés 1. Así que a clasificación, é certo que o Compos e o Cambados aínda teñen un partido menos, tamén o Estradense e o Céltica, que se vai xogar este mércores, verdad? O Céltica Estradense. 7:30 da tarde. Céltica Estradense, mércores 7:30 da tarde, Compos 45, Arousa 40, Vilalbés 38, Somozas 36, o playoff, aí xa hai unha distancia, Montañeros e Londas con 30, Lugo B Polvorín e Estradense e Boiro 29, Céltica 28, Gran Peña 27, Arteixo e Barco 26, ollo co Barco que leva 4 vitorias consecutivas, Viveiro 24, Cambados 18, Noia 17, Silva 15, Barbadas 15. Algo que queiras falar da clasificación antes de ir co que temos aí destacado? Co teórico descenso da Sarriana, que o Gallá non sexa, sempre eu confío en que ascendo o galego do playoff da terceira, porque creo que vai ascender. Agora mesmo sí que é certo que hai unha diferenza entre ese teórico arrastre e o resto. Co Cambados con 18, que está 2 partidos do Ibeiro que ten 24, entón é un pouco unha liña importante tendo en conta ese posible teórico arrastre. Nada, respecto a esta fin de semana que se aproxima, hai un Noia Viveiro que penso que pode deixar a permanencia vista para a sentencia e o descenso visto para a sentencia, porque podrían ser case 4 partidos, son 7 puntos, podrían ser ata 4 partidos de diferente incluso, entón veremos o que acontece aí, porque xa non só o Noia, senón o Silva e o Barbadas, se os da esa zona non pinchan, eles sí, pois creo que por abaixo está todo bastante dito. Un pouco que viñamos dicindo estas semanas, que por arriba vai haber un posto para un grupo de equipos de 8-9 equipos, entre o Arteixo que decimos segundo e o quinto que é o Montañeiros, vai haber un posto de playoff, e despois, co triunfo do Compos e o Picazo da Arousa, moi ao meu pesar, de novo, está un pouco o panorama bastante aclarado polo equipo de Seixo. Moi a teu pesar, pero non era que tiñas as dúas versións, o sea, tiñas a versión de o Compos ascende non sei que data super próxima e tamén a versión de o Arousa vai pelexar e o Compos o ascenso directo ata o final, o sea, tiñas as dúas caras e agora é moi a teu pesar. Como levaba estas semanas incidindo bastante no tema do Arousa, porque tamén fixen o Arousa un par de semanas consecutivas, estaba bastante insistindo no Arousa, pois agora é moi a meu pesar, o Compos volverá a ascender diante do Atlético Coruña Montañeiros a 4 jornadas para o final. Un Arousa desde o principio da temporada. Que por certo pasoulle un pouco a inversa do que lle levaba facendo nas últimas xornadas, non foi no 90, pero foi no 87, ese gol de Martín Rafael, que ademais coido que fixo un gran partido, bo pase de Joel Rocha, non temos o gol, pero polo que nos contaron e polo que vin tamén nas historias de Instagram, bo pase de Joel Rocha e gol de Martín Rafael no 87, así que o Londas conseguiu sacar un punto do Manuel Jiménez este sábado. Dixo tamén por aí Martín Negreira, mañá hai un partidazo en Negreira, Lugaña versus Arzúa na Copa do Sar. A Copa do Sar está con moitas sorpresas. Como por exemplo a sorpresa que deu o Praíña na Copa do Sar, que venceu un equipo de Preferente, non me lembro a cal, pero venceu un equipo de Preferente, creo, na rolda anterior, así que aí ven o Praíña.
Catalín, foi penal o de San Lázaro? Sí, Clarísimo. non o vin. Puebla, di Martín Puebla, Negreira. correcto, sabía que era un preferente. Queres falar antes do Compos Céltica? Queres que pinche o gol? Como queres proceder? Que ti queiras? Veña, vemos Eu o podo gol. falar por riba. Vale, O pues gol de fala por Adri riba. Rodríguez que empataba No, o partido na segunda. o gol da que vitoria, o gol da vitoria. O gol de Parapar. O gol de Parapar, despois desta xogada do Unai que arrinca a condución en campo propio, chega aí. Eu creo que iba para dentro, co efecto que lle meteu. Teño dúbidas. Pero aparece Parapar coa testa para marcar o 2-1 nun partidazo, nunha gran xogada de Unai que non que se lle sube absolutamente todo. Despois tivo que ser substituído. Na celebración foi vai o Chan, non pode máis. Tivo que ser substituído despois. Ia fora, bueno. ia fora, conste que ia fora. Sí, ti crees? Eu bote... Mira, non sei. fíxate, vai fora, mira. Pero mira. bote, eso bota, Nada. Eso bota e Vai cambia fora, efecto. Vai fora. Bueno. Que, no, sí que é certo que non acabou de estar preciso nos pases Unai no partido. Bueno, cheguei no minuto 15, 20 aproximadamente, pero non lle vin preciso de todo. Pero claro, no 80 e pico, fai esta acción, 80 e pico tampouco tanto, no 70 e algo, fai esta acción que define... Foi no 81, no 81 ¿Sí? foi, sí, no 81 de partido. Estiven moi pendente do partido, que define o partido a prol do Compos, un pouco que acabamos de dicir, que volve un pouco a estar por arriba cunha diferenza importante, tendo en conta tamén o partido aplazado do Compos, que será o sábado 28 de febreiro, o sábado que non hai liga, en Cambados, en Burgáns, ese Cambados Compos. Ainda así o Céltica tivo opcións de meterse no partido, non? Eu escoitando un pouco que decía Adri Armental despois do seu golazo, é certo que non quizáis non en moitas oportunidades, pero bueno, reaccionar despois de que marque o Compos é importante. Creo que o penalti que transforma a Adri Rodríguez era penalti, o sea que sí. Aí estivo o equipo de Luis Carro, que lembremos que se lle sacara un punto no Salvador Otero e merecendo máis na ida ante o Compos. E co empate aún ten un cabezazo dende área pequena case, creo que foi Óscar, para facer un a 2 que sí que é certo que foi moi difícil de medir, pero bueno, prácticamente que non remata o balón, senón que o balón remata ya él, ese balón que non acabou entrando na portería de Alex Cobo. Logo tamén co 2-1, pois hai un intento final do Céltico, unha falta en de lonxe de Dani Prada que saca Cobo, pero vai ao pau e logo acaba chapando finalmente o ex da Unión Deportiva Ourense. E despois tamén unha acción a última do partido na que aparece, creo que Aarón Martínez para rebuñar o balón, porque estaba completamente só Nico del Río no segundo para facer o empate. Entón, bueno, si tivo opcións o Céltica, que sí que é certo que non está nunha boa dinámica, pero deu bastante a cara. Agora o problema, lógicamente, está en que descansa un día menos co Estradense e o mércores ten ese partido contra o Estradense que é bastante importante por esa loita da quinta plaza no Salvador Otero. Grande Rulo, xa me parecía que eras ti cando te suscribiches. Se o Compos gaña en Cambados puntos suspensivos, virás a Resmón, digo eu, tamén dixo Rulo por aí. Secho ou Unai? Que queres escoitar primeiro? No, Unai. Unai, pois escoitamos o que lle dixo Unai a Antón Vieites, que para algo estivo... Parco en palabras, Unai, estaba cansado e non tiña moito ganas de falar. Veña, escoitámolo. Bueno, tampouco eso. ¿Qué tal? Todo ben. ¿O máis aclamado? Bueno, tampouco eso. ¿Qué tal? Todo ben. O debut aquí en San Lázaro. Espectacular, a final é un estadio increíble, nun club increíble, con afición que é unha animalada, isto é un soño casi. A ver, a xogada como é. Falla. Para o que vai para dentro non vai para dentro. Nada, que a meta el, que merece. Eu super contento de conseguir a victoria. 3 puntos importantes. Moi importantes, a verdad que super importantes para acabar con esta mala xeira, por decirlo de unha maneira, e agora toca seguir mirando para adiante. Competitivo en bastante. Sí, a verdad que fixe un gran partido, un equipo que é moi rocoso, saindo ben a contra, é verdad que é un partido sempre complicado. Como estás ti todas estas semanas que dices eso pola cabeza? A verdad que increíble todo isto. A verdad non me esperaba para nada. Disfrutando día a día desta experiencia increíble. Adaptación ao grupo? Moi boa. A verdad que estou super agradecido a todo o grupo, a cada un deles, por acollerme desta maneira e super feliz. E a confianza do míster no primeiro momento, De momento moi ben, a verdad que estou eternamente agradecido ao míster e a todo o corpo técnico por confiar en mí. A la paducha. Gracias.
Mandou a duchar, Antón. A ver. Oye, porque estaba empapado, sí, Luego pedironlle estaba 15 empapado e fotos estaba sin exagerar. respondendo como un futbolista da primeira división cando entrevistan no descanso. Quero dicir, tampouco que se estivese mollando. Se estivera aquí en Fica coa bola, Sí. apretaríamos moitísimo máis as torcas. Pero bueno, aí estaba, un Seguro, peón pero levaba tepazo. Ademais, o plano é auténtico cine, co estado apagado, o plano encanta. Como te gustas, como te gustas. Sí, levaba 15 minutos sacándose fotos, non sei que, Brais tamén o pillo para as redes do club, etcétera, etcétera, claro, xa debería estar empapado, pobre, e con frío. E nada, o desecho, básicamente, que lle preguntamos por Unai, e gústame un pouco a súa reflexión sobre Unai, e tamén sobre Goris e David Rosón, creo que. Bueno, conocémolo ben un pouco todos no corpo técnico, de feito, vecho que entendes aí, o conocía máis que min de enfrentarse co Sigüeiro, pero sí, o vimos, o valoramos, igual que valoramos outros xogadores, pero creemos tampouco que non era o momento, bueno, porque non é algo que nos guste, foi algo por necesidade incorporar un Unai, e bueno, eu creo que é un futbolista con moita proyección e paso a paso, tranquilidade, ven a axudarnos, igual que Rosón, igual que Boris, xogadores que van a crecer e que en un futuro van a ser xogadores seguro nesta categoría moi importante e eu creo que en categoría superior. Pois aí está, en categorías superiores. Categorías superiores. Eu tamén o creo. Secho, becho, Home, que esa dupla tiña que funcionar. Era evidente. Máis da terceira, que xa falamos moito do Compos, tamén temos que falar da vitoria do Viveiro ante o Boiro, un Viveiro que levaba 2 partidos seguidos sen conseguir a vitoria, que, como decía Antón, pois abre un pouco esa fenda entre o cuarto pola cola nesta terceira, o Viveiro que se afasta un pouquiño desa posición de perigo, aínda así, 2 partidos está do Cambados, gañaron en Cantarrana co gol partida de Julio Lansade, que ademais témolo por aquí, hai que intuílo un chisquiño, capturámoslo de historias de Instagram, por suposto, pero creo que unha boa transición do Viveiro, balón en longo despexe, control do dianteiro, o balón que vai a outra banda, outro bo control, coido que derrolle, e este centro é o que vai conseguir transformar Julio Lansade coa testa, case en plancha, para marcar o gol partida do Viveiro ante o Boiro. Un Boiro que está nunha mala xeira, o Boiro aflojou, di Jatalim, veremos. Aínda se ve a bola. Bueno, xa é bastante, metemos vídeos en Fica coa bolas que ás veces hai que intuir máis a bola. Aquí, polo menos, aínda temos claro onde está o balón en todo momento. O Boiro que ten reforzo, pero non sei para cando vai estar, Antón. 8 de marzo, aproximadamente. 8 de marzo, colega Juan Pavarros que volve aí, estivo adestrando co Coruxo tamén, pero finalmente asinou no Boiro. Sí, pasa que lle deu un tirón, aí ten un semel con un pouco tocadiño, en principio para despois do parón vai a estar de volta Juan Pavarros nos terreos de xogo de Galicia co Boiro, un Boiro que me parece o mellor equipo futbolista por futbolista deses que se loitan a quinta plaza. Cuidado, cuidado. O sea, entre Montañeiros, Alondras, Polvorín, Estradense, Céltica, Gran Peña e segundo ti Arteixo, o Boiro, para Antón Vieites, é o equipo que ten mellor cadro de xogadores futbolista por futbolista. Xunto co Estradense, para min, bueno, e o Polvorín, claro. E o Polvorín, e o Alondras, e o... No, Polvorín no. Eu creo que Boiro e Estradense son os dous que teñen, creo, un pouco máis esa presión, por así decirlo, cos reforzos que fixeron tamén no mercado invernal. Creo. Máis da terceira, cuarta consecutiva do Barco, cuarta vitoria consecutiva. O certo é que Agustín Ruiz hai que recoñecerle que lle cambiou a cara a este equipo, dende o exercicio defensivo, dende pecharse moi ben, dende resultados curtos, porque volveu gañar pola mínima co gol de Andrés Calvo do central en Calabagueiros, gañoulle 1-0 o Xuventude de Cambados. Cuarta vitoria consecutiva, Antón non o mete nesa pelexa pola quinta posición, pero realmente ten a mesma puntuación agora mesmo que, por exemplo, o Atlético Arteixo está a só un punto do Céltica, que aí non tanto estaba en posición de playoff. Está só 2 puntos para baixo o Barco de Agustín Ruiz, que leva 4 vitorias consecutivas, o gol partida de Andrés Calvo para gañarlle o Cambados. Tamén tivemos un empate nun partido interesante entre dous deses perseguidores pola quinta posición, entre o Montañeiros e o Polvorín en el Viña, un partido que tivo un protagonista absoluto que foi Jorge Longueira, porque marcou o gol do Montañeiros e tamén foi, segundo acta,
quen transformou, el non quería, o gol en propia porta do Polvorín. E temos o gol que marcou a prol dos seus, a prol do Montañeiros, carameliño de Adrio Gando, e metelle a testa aí Jorge Longueira, un dos centrais importantes da terceira, e que, como digo, en el Viña, neste 1-1 entre Montañeiros e Polvorín, pois foi protagonista nas dúas porterías, na propia e tamén na rival, nun empate que non sei se contenta algún dos dous, pero o certo é que o Montañeiros queda quinto, tal e como se deu a xornada, así que imagino que estará bastante contento o equipo de Jairo Arias, anda que Jairo sempre busca máis, a estrutura en fase ofensiva, fase defensiva, esas cousas, Antón. Sí, pouco máis, hai algo máis que repasar da terceira? Ou... Sí, temos máis. Temos o gol de Cogomelo. O gol de Cogomelo, esa vitoria do Atlético Arteixo 3-0 en Ponte dos Brazos ante o Barbadas, un Atlético Arteixo que foi moi superior. E temos o gol de Cogomelo, carameliño, asistencia de David Rojo, e Cogomelo que pechaba o partido con este 3-0, un Atlético Arteixo que se adiantou co gol de Iván Vázquez, marcou Adri Otero e pechou o partido Raúl Melo. Cogomelo no 83 de partido con este gol, como digo, asistencia de David Rojo. Así que eso é o que temos un pouco da terceira. Imos agora coa preferente para norte, se non queres decir algo máis. O que hai esta fin de semana. Se a semana pasada dicíamos que se veías capaz ao Barbadas e ao Silva de gañar nos partidos que tiñan esta fin de semana, que perderon. Non sei se esta fin de semana ves capaz de gañar ao Silva e ao Barbadas. Silva, Compostela, Barbadas, Arousa. Non. Non o vexo, verdad? Señoras e señores, na parte baixa está todo máis que claro a expensas do que pase nese Noia Viveiro, e arriba veremos se o Compos e o Arousa non pinchan. Ademais temos un Cambados Boiro, Céltiga Barco, Gran Peña Estradense, Lugo B Somozas, Alondras Atlético Coruña Montañeiros e Racing Club Iralbés Atlético Arteixo. Claro, é que se xogan os de arriba contra os de abaixo, a zona media xoga entre sí, e pode ser ese quinto posto unha auténtica tolemia nesta fin de semana, por exemplo. Totalmente, algo que repasaremos o vindeiro luns, agardemos, se nada se torce, sí, no 11 galego 141. Imos coa preferente norte, polo de agora clasificación, pero teño tamén por aquí os resultados moi rapidamente para repasar. Ordes 0, Sofán 0, Ribeira 1, Lalín 2, Sigüeiro 1, Negreira 1, suspendido o Dubra Betanzos, Santirso 2, Cultural Mariños 1, Pol 1, Puebla 1, Paiosaco 3, Burela 0, Vitoria 2, Dumbría 3, Oval 1, Miño 3. O primeiro, antes de repasar tamén a clasificación, suspendeuse ese Dubra Betanzos por mor dun golpe na testa de Martín da Lama, que dende aquí pois enviamos unha aperta moi forte. Xa está, quedou todo nun susto, similar ao de Iago tamén con Montañeiros o seu día na terceira, pero bueno, tiveron que reanimalo. Aí está, no Hospital Clínico de Santiago de Compostela, a foto que subía para aclarar que está todo ben. O xogador que volveu do Racing Viralbeso Betanzos, para ser un xogador importante na preferente norte, así que dende aquí, como digo, esa aperta fica boleira para Martín da Lama, un auténtico fenómeno. Gañou o Lalín 52, e colle máis vantaxe porque empatou o Negreira 48, agora mesmo a 4 puntos o Lalín, o Negreira do Lalín. Santirso 41, Ordes 40, Betanzos 34, Sofán 33, Miño e Paiosaco 30, Vitoria 29, Puebla 28, Dubra 26, ten un partido menos, hai que rematalo, e gañando Betanzos 0-1 co gol de Raúl Pita, por certo. Pol 25, Sigüeiro 24, mesmos que o Ribeira, Burela 23, mesmos que o Dumbría, Oval 18 e Maniños 12. Antón, temos algo que ver ou dúas miñas impresións? Podemos, non sei, como queiras. Queres impresións agora? Queres seguir vendo cousas? Que hai que ver? Hai que ver, claro. Pois ya, non sei que temos que ver, non sei que... Temos, por exemplo, a vitoria do Lalín, que gañou... Unha semana máis, ese altavoz ten que petar... Cuidado, Gañou unha fieiteira o equipo de Dani Méndez, marcou o primeiro Martín López, empatou Viturro e no 70 marcou un clásico, Sabes quen marcou o gol da vitoria do Lalín? Emi Carril, aí hombre. Está. E despois a festexalo, que nos consta que tamén boa xente do Lalín marchou disfrazada de entroido, xa na foto de vestiario hai un par deles xa preparándose pro entroido. O Lalín se mantén o ritmo de 3-4 vitorias seguidas, márchase, bueno, aí andará. Sí. Temos tamén o resumo do seu perseguidor, do Negreira, correcto, que empatou co Sigüeiro, Antón. O gol de Fuentes, unha semana máis, 3 partidos, 3 goles, bueno, 4, de feito. Empezou por diante do marcador, pero deixamos ver no resumo que o Sigüeiro tivo oportunidades para empatar, como por exemplo esta que se marcha á dereita da portería da Negreira. Vai a ter outra na primeira metade,
neste centro e un remate de cabeza dende o punto de penalti que tampouco colle portería, e no segundo tempo finalmente vai a chegar o gol do Sigüeiro, o gol aquí sí, o gol de Roi Rama despois da cesión cara atrás. Mira como aparece Roi e pum, para dentro. E o empate final entre Sigüeiro e Negreira. Paquiño, non é Sadik, pero foi Roi Rama, que estivo máis listo que ninguén para empatar para o equipo de Brais Prados, que o certo é que leva unha xeira moi importante, moi boa, e xa se afasta dos postos de perigo. Temos tamén a vitoria do Miño, temos 2 goles de Rubén Lozano nun derbi, no derbi que xogaron esta fin de semana o Val e o Miño, o derbi da Ferrolterra, un derbi que rematou, como lle gusta a Jatalín, con 2 cartóns vermellos e coido que eran 16 amarelas, pode ser, ou 14 amarelas, 15 amarelas e 2 cartóns vermellos nese Oval 1 Miño 3 no Municipal de Mourente. 2 goles máis de Rubén Lozano, que é o principal perseguidor do Pichichi da Preferente Norte con Alberto Freire. Marcou 2 goles máis. Leva 15. Leva 20 en 15 partidos, non? No, leva 15 en 20 partidos. Leva 15 en 20 partidos, 4 deles de penalti. É dicir, correcto. Esta fin de semana marcou 2 goles máis, este en xogada, e o seguinte, dende o punto de penalti, grazas a Felipe Cunz por enviarnos os goles. Que locura o Val, 3 vermellas, 2 directas e unha por doble. Cando vades falar con Rubén Lozano? Temos ganas de escoitalo, vai en moto. Falaremos con el por ía ou por dous, se falamos con el, porque xa entrou nun 11 galego, e aí está Rubén Lozano. Que... Non sei ata que punto pode ser medida de presión. Bueno, sigue, que logo falamos do que ven esta semana. E tamén temos o resumo do Paiosaco Burela, Antón. Venceu por 3-0, pero mira esta xogada. É de moi mala sorte. Cando estás na dinámica de que non che san as cousas como Burela, ese pase de Josiño que tapa ben ao defensa do Burela, acaba nas botas de Iván Amor e o primeiro para dentro. Este é o segundo, este é un golazo, Este é un golazo, creo que de Jorge Raña, pode ser. O tiro raso, o tiro raso do FIFA. 2-0, sí, de Jorge Raña. Vai a ter oportunidades o Burela para meterse no partido. Mira esta, a parada que fai o portero do Paiosaco. Cuidado, boa parada. E despois está unha oportunidade do Paiosaco antes do definitivo 3-0 que chega na segunda metade. Un gol do de sempre de Dani Fernández Carnota as costas da defensa, marcha do porteiro e mira agora que non tiro, que amago unha, que amago dúas e agora sí, para dentro para o definitivo 3-0. Gatito. Hugo Fernández Bustamante, o porteiro do Paiosaco. Bustamante, mola. Organizado un Oval Lemos, a velada do fútbol galego. Estaría ben, Estaría ben. Parte Dubra non é. Lemos, contra quen foi o Lemos? Contra o... Patios, 0-0. Lemos contra todos, Pero non houbo cartóns vermellos. Contra todos, Lemos contra todos. Lemos 0, Atios 0, coño que foi o partido. Despois repasamos a Preferente Sur. Volvo poñer a clasificación porque querías dar as túas impresións por aí. A ver, que esta semana o Lalín xogou o sábado, anticipando o seu partido, e o Negreira xogou o domingo, e non sei ata que punto ese método de presión pois llevalo o equipo de Dani Méndez para, o que dicíamos, sumar 2 puntos máis na súa vantaxe. Esta fin de semana hai un Lalín Sigüeiro que vai a ser o sábado ás 4. Polo tanto, de novo vai a xogar con esa baza da presión, sei quen de gañar o seu partido, lóxicamente, o Lalín. Ademais, temos tamén Miño Ordes, que é un partido importante nesa pelexa polo playoff, porque o Miño con 30 está a un partido tan só do Sofán e a 4 puntos do Betanzos. Sofancia de Ribeira, Negreira Dubra, Betanzos Santirso, cuidado con este partido, Cultural Mariños Pol, Puebla Paiosaco, Burela Victoria e Dumbría Oval. Sí, señor, pois aí está, aí queda o Lalín metendo presión, se gañan a máis 7 logo que xogue o Negreira. Correcto. Pois sí, aí está a cousa por arriba. Así quedou a clasificación da Preferente Norte, que seguiremos repasando tamén o vindeiro luns no 11 galego con todo o que aconteza na vindeira xornada, pero este foi un pouco repaso do máis destacado que aconteceu esta fin de semana no norte da Preferente. Imos agora coa Preferente Sur, o mesmo, clasificación e resultados: Sporting Ceranova 0, Beluso 4, Cente 0, Antela 0, Tide 0, Alerta Navia 2, Pontevedra B 4, Portonovo 2, Choco 2, Umia 2, Porriño 6, Cultural Áreas 0, Vilalonga 2, Moaña 1, Arnoia 1, Valladares 2, Lemos 0, Atios 0. Antes dixecho de factor de presión do Lalín que se puide influenciar o Negreira ou tal, eu tamén quero dicir outro factor importante en todo isto. A semana pasada a Fica coa Bola falou con Alberto Freire do Negreira e con Javi Vila do Cultural Areas esta fin de semana.
empatou o Negreira e o Cultural Areas perdeu 6-0 ante o Porriño, así que... Tete en blanco, disfrazados de tenistas, claro que sí. Así que moi ben fica coa bola, pouco gafe, claro que sí. Viva o fútbol galego. Temos cousiñas. Eu creo que unha das máis importantes desta preferente sur é a vitoria do Pontevedra B, que lle deixa con 41 puntos, empatado co Porriño Industrial, segunda e terceira posición, a 48, malio empate ante o Lemos, Portonovo 37, Lemos 36, mesmos que Antela, Areas 35, Arnoia 33, Valadares 31, mesmos que Vilalonga, Peluso 28, 25 Alertanave e Cented, 24 Choco e xa en descenso Moaña 23, Tide 22, Sporting Celanova 18, Umia 11. É certo que Celanova e Antela teñen aínda un partido pendente, pero, como digo, esa vitoria do filial de Sergio Moreira no Manolo Barreiro pois é do máis destacado da xornada. 4-2 venceu o filial Granate e temos que ver os goles dun que marca case sempre, ademais que ten que ver tamén con Lalín, que é Manu Galego. Os goles de Manu Galego, marcou 2 goles e provocou un penalti, é dicir, tocáballe 11 Galego 100%. É certo que hai que intuílos, choveu moito e segue chovendo en Pontevedra, entón tampouco que sexa a mellor calidade do mundo, pero marcou 2 goles, provocou un penalti, así que tiña que falar aquí, tiña que aparecer aquí a mención a Dani Galego, a Manu Galego. Foi gracioso porque preguntamos polo mellor disfrace, que agora veremos, agora imos co mellor disfrace do fútbol galego, e el contestou como se houvese 11 galego, porque puxo 2 goles e un penalti provocado, é dicir, a él interesaba sair aquí, dáballe igual o do disfrace, nin leu o que pedíamos, el quería a súa mención aquí, e aquí a ten. O Atios mantén o pulso, empeza a pintar a terceira directo. Como enganche ahora 2-3 vitorias seguidas, márchanse. Bueno, sí, pero ven de empatar. Sí, é certo, pode ser que como enganche 2 vitorias, cuidado co Atios de Hugo González, que é un equipo moi serio. Tamén repasar, acabamos de contalo, esa vitoria do Porriño Industrial por 6-0, equipo de Dani Fer, que está empatado na terceira posición e que pinta moi serio, e hai que destacar que neste partido volveu xogar 357 días despois Pablo González Ovelleiro, así que dende aquí moi ledos en figa a bola de que volvese a disputar minutos case un ano despois, un ano completo, 357 días despois volveu xogar por lesión na vitoria do Porriño Industrial 6-0 ante o Cultural Areas. Temos tamén a vitoria do Valladares por 1-2 ante o Atlético Arnoia, no fútbol Atlético Arnoia, con 2 goles de Ever Fernández. Despois temos máis, porque igual que houbo festa de día, tamén houbo festa de noite, así que agardade os disfraces, porque agora que os estades vendo celebrando vestidos de futbolistas, tamén os ides ver celebrando, pero vestidos de outra cousa, de outro disfrace polo entroido. Empatar no campo do Lemos, que vai quinto, carallos, en eses campos puntúen, a casa segue sendo un rodillo. Sí, ten razón, Jatalín. E tamén do que máis vídeos temos é da vitoria do Vilalonga ante o Moaña. Antón? Sí, por 2 goles a 1. O gol do Vilalonga. Marcou os 2 goles Iván Capelo. Iván Capelo no 2-1. E isto pasa no 95 de partido. Hai que intuílo un pouco, porque volves un pouco tola a cámara. Por contalo, Iván Capelo 57, empata Marcos Torres, marca Iván Capelo, gol que acabamos de ver dentro do punto de penalti, e na última acción do partido pasa isto que está contando Antón, que hai un penalti... Primeiro Pau, que creo que pita, non? Sí. De feito, na primeira toma na cámara dos banquiños é incredulidade, o Moaña lógicamente celebra porque non é penalti que non é, penalti que non vai, penalti que non se mete. Ao Longueiro, no último minuto xa remata o partido e venceu o Vilalonga por 2 goles a 1 a Moaña nun partido que tivo de todo tamén ata o final. Cousas que quero resaltar. Primeiro, a mascota do Vilalonga, pareceme Celestina, bueno, encántame. E despois, a fortuna tamén, non? Iván Capelo marca de rexeite de penalti, e no último minuto, sexa un non penalti, o Moaña ten esta acción, e o rexeite do Longueiro para mí non é. Pois vai fora, bueno, sexa ou non, da igual. A cousa é que o rexeite vale. Entón quero deixar claro que non é penalti. Pois o rexeite do Longueiro que non lle cae o futbolista do Moaña, senón que vai fora, e xusto despois a subía ao final, o sea, que era penalti, se acabou, gañou o Vilalonga, vitoria importante por 2 goles a 1, así que isto era o que tiñamos un pouco desta preferente sur, que quedara así. Estou moi de acordo con Jatalín que o Atios é o principal favorecido da xornada. Malia que gañaran Pontevedra B Porriño Industrial, empatou na casa do Lemos. E agora recibe o Sporting Celanova, penúltimo clasificado, na casa.
Polo tanto, creo que ese punto vai un punto que ten moito valor ao final da tempada. Creo que é o principal beneficiado da xornada de hoxe, un Atios que pinta a terceira e nada, por dicir o resto de partidos. Beluso Cented Academy, Antela Tide, Alertanavia Pontevedra B, Portonovo Choco, Umia Porriño Industrial, Cultural Areas Vilalonga, Moaña Atlético Arnoia e Baladares Lemos. Por certo, que nos dixeron que no partido entre o Tide e o Alertanavia, un dos que era futurible, se chega a ver 11 galego seguro, era David Somoza, que marcou unha dupla. Xa temos metido algún gol deste raparigo que tirou a porta abaixo na Primeira Galicia con unha chea de goles. Temos algún gol subido nas redes sociais que é espectacular, cun caneo aí tremendo. Marcou no 38 e no 44, e o segundo gol deixando sentado o porteiro, así que hai que estar atento a este David Somoza, que está destacando moito no Alertanavia. Veremos onde acaba xogando este raparigo nas vindeiras tempadas. Queres falar de mercado xa? Un nome para apuntar, un nome para apuntar. E o Alertanavia que falar de cousas. O Alertanavia que está fora do perigo polo de agora, é dicir, un equipo recén ascendido que foi un pouco ascensor nas últimas tempadas, ascenso, e aí está, 2 puntos por riba agora mesmo do Moaña e 1 por riba do Choco, empatado co Cented con 25 puntos. Isto era un pouco que tiñamos de repaso da Preferente Sur. Temos máis goles destacados na Primeira Futgal. Na Primeira Futgal Grupo 5, eu rescatei o que me parece o mellor gol da fin de semana, Antón. Un gol que podo comparar, por exemplo, co do Tucu Hernández no Calderón, co Calcaño. Este é máis intuible, como vai rematar, pero é o gol de Ismael Cerqueiras, do Unión de Asados, que venceu por 2-0 ante o Vilaboa. Primeira Futgal Grupo 5, no campo municipal de Vilas, por suposto, e marca este auténtico golazo. Mira o remate, co Calcaño. É un golazo, é un golazo criminal. Ismael Cerqueiras, Unión de Asados, 2-0. Mira, que é esa luz que sae dende o ceo? É o arco da Bella, Que é eso? Despois de moito chover había sol no campo. Que golazo. Ali en Asados, é un auténtico golazo de Ismael Cerqueiras. Primeira Futgal Grupo 5, 2-0 Unión Vilaboa. Que máis tes por aí ti? Tes algo máis dese grupo, non? No, do 6. Do 6. Sí, do grupo 6, porque hubo un partido entre o Xuvenil de Ponteareas e o Atlántida Matamá. O Atlántida Matamá que chegaba líder a este partido, de feito continúa líder e venceu por 2-0 o Xuvenil de Ponteareas con 2 golazos. Este o primeiro na primeira metade, o tanto de Cándido Casal no 37 da primeira. Candiño que non para de marcar, sempre subindo aí tamén as súas redes sociais. Continúa. Este o 2-0 no 88. Tracatá. Similar ao de Calatrava, Similar ao de Calatrava, que como que ninguén agarda que lle pegue dende aí despois de roubar ya o defensa e para dentro, pois vitoria importante do Xuvenil de Ponteareas. Comprímese a clasificación. Atlántida Matamá 53, Gondomar 48, Xuvenil de Ponteareas 48, Sporting Guardés 47. Son 4 equipos que buscan unha praza a ascenso directo e os outros, segundo e terceiro, van tamén a playoff. Por lo tanto, comprímense na Primeira Futgal Grupo 6, e xa que estamos coa Primeira Futgal, decir que no grupo 1 o Carral é líder con 3 puntos de vantaxe. No grupo 2 o líder é o Calo, empatado con Muxía con 42, Arzúa 40, Bertamiráns 40, Cacheiras 38, Club do Mar de Caión 37. Como está este grupo? Grupo 3 temos líder a SD Chantada, da que falamos antes polo chat, 59 puntos, 11 de vantaxe sobre a Residencia, que é segundo, e 40 ten o Ribadeo. Por lo tanto semella que é un grupo máis claro que o resto. E por último, grupo 4, Córgomo de Vilamartín 48, Berín 47, Sporting Carballiño 42, Nogueira de Ramoín 40. Dallo 5 que só dixen a vitoria do Unión de Asados ante o Vilaboa, pero non dixen clasificación. E o 5, para pechar e facer un repaso da actualidade maravilloso, a golpe de luz pola mañá. Bueno, pola mañá xa. En Figa Cabola, Ribadumia líder 57, Supermarín segundo 56, Unión 54. Cuidado, Cuidado a 3. A 3 esta fin de semana non xogan entre eles. Pero a seguinte tampouco xogan entre eles.
Vas buscar ata que xoguen entre eles, non? Non xogan entre eles, por tanto, xa iremos falando da primeira Como jornada. cando engaden 8 minutos ata que marque o Madrid. O campo de Pardellas, que dicía aí Jatalim, que xogara o Coruxo, que lembraba esa época, non estaba moi ben, pero bueno, que campo está ben no fútbol galego, sobre todo os de céspede natural. O Couto. Co que chove, que non para de O Couto chover en está Galicia. ben. Me cago en ta. Sí, despois É noticia. de cambiarlle o campo. Por certo, un pequeno repaso do fútbol femenino, se me lembro ben dos resultados, buenos dicir de memoria. O Deportivo Banca perdeu 0-4 na Liga F ante o Sevilla. Correcto. En a segunda federación femenina tivemos Real Sociedade B1 as Celtas 1, tivemos Atlético Vilalonga 0, Olímpico de León 2, e teño dúbidas co Deportivo Banca B, que creo que empatou, creo que Madrid Club de Fútbol B 1, Deportivo Banca B 1. Creo que son os resultados do fútbol femenino, segunda federación femenina. Se non estou trabucado, e agora ven a mellor parte deste repaso da actualidade. Xa que querías dar os da terceira Federación de Fútbol Femenina, xa que estamos. Ah, pois dalle. Se queres dalos, adiante. Non os teño. Na cabeza non os teño, xa cho digo. Pero eu sí. Eu sí. Na cabeza, sí. Na cabeza. cabeza do teléfono, sí. Do Maia 0 Sardoma. Non xogaron. Non xogaron. Parou por entrado. Sí, xa cando vin o Victoria que xogou contra o Alzán, que fixen o partido a semana pasada, digo, isto non pasou un día dende a última vez que fui a Santa Isabel. Así que, maravilloso, a terceira Federación de Fútbol Femenino, lógicamente. Madrid B2, D por B2, por certo. Ah, 2-2, vale, dixen 1-1. Periga vi que Vázquez das Celtas. Non o creo. Non. Non o creo. Bueno, veña, disfraz, que vamos a quedar unha bronca espectacular. Vai chegar tarde a comer, levo 26 minutos tarde xa. Imos co mellor disfrace do fútbol galego. Cousas que roubamos, cousas tamén Está currada que nos enviaron. Está ben. Antón de que vai disfrazado? De Parguela, porque non lle gusta o Entroido. Voume disfrazar de Luigi, De Luigi. Cando? Se non ves a donde non vamos a ir. podo decir cando, pero voume disfrazar de Luigi. Ah, vale, o Benres, vale. Non. Como non? O Benres teño un Leima Coruña, Estudiantes. Non xogan a nada, marcan no 94, sacando de centro, empatan na seguinte xogada. O das Celtas ten dereito. Sí, a verdad que sí. A verdad que ten dereito o partido en Zubieta. Imos con mellor disfrace do fútbol galego, vale. A cousa é que entre o chat e máis nós temos que darlle unha puntuación a cada disfrace. Como se fora o concurso do All-Star de mates. Boa, encántame. Pois hai 3 minutos para facer todo isto, así que veña. Vale, que despois hai que proclamar un gañador. Vale, entón, máis ou menos facendo a media así a ollo, non? Tampouco vamos a apuntar con decimais, pero máis ou menos, vale. Empezamos... Se eu xa teño gañador, Vou por orde dos que teño apuntados, o sea, dos que fun metendo, non vai por orde de categorías ni nada. Temos, por exemplo, este de Sergio Novoa do Olímpico de Rutis, aí está, en Ourense, imitando a o Carrabouxo. Está guapo, Está ben guapo, está ben guapo. Mais, sí. 7,5, 7,5. 7,5, veña, ti 7,5, un 6 dalle Jatalim. Veña, quedan un 7, vale? Sergio Novoa un 7. Veña. Bueno, ir apuntando, Sergio Novoa un 7, veña. Imos co seguinte. Se en vez de o periódico da región falsifica coa bola, sería un 10. Claro, un 6, din por aquí. Veña, máis. Imos con Teixeira do Berín, que vai de indio. A ver, pola pose eu dolle un 6. 5 porque os morritos. Os morritos, 5. Pois vai quedar con 5,5 polo de agora, ainda que a non ser que no chat lle suba alguén moito a nota. Pero aí está, o indio Teixeira do Berín, claro que sí. Temos máis, empeza o bo porque temos que ver, por exemplo, a plantilla do Barco disfrazada, e aquí hai moito que comentar. 6 polo cubata, di parcero. A plantilla do Barco en conxunto é un 8. 8 case 9, Sí, a ver... Pasa un pouco teoría de las animadoras de como conocía vuestra madre. Óscar Martín moi ben, Sidi B moi ben, Rabil moi ben. Temos por aí tamén a Raúl Paz vestido de Batman, que case se lle cae a careta por lados, pero sen dúbida hai un MVP, Antón. Hai un MVP moi claro, que claramente Miguel Freiría. Miguel Freiría é boísimo para min, o sea, un 9 como mínimo. Gañador. Sen dúbida. O barco en conxunto un 8, Freiría un 9. Sí. Vale. Freiría rival a batir. Va, tremendo Freiría, É boísimo, tío. É boísimo. Imos con máis. Temos, por exemplo, algúns do Alondras.
Lucas Camba, Yelko Pino, Joel Rocha, Martín Rafael, Guimeráns e Adri. Aquí, Vale. Adri O sea, non vai disfrazado, Guimeráns coido que tampouco, a Agüiñas, moi ben, porque sabían que Fica Cobo le iba a pinchar a foto. Lucas Camba non está mal, Joel vai de... que? De enfermeiro. Puedo decir, Sacho dixen a ti, pero vou a repetirlo aquí públicamente. Yelko ¿Por qué Alfaya, Joel Rocha? dixen Yelko Pino. ¿Por qué Joel Rocha vai de Carles Pérez? Ai. Un pouco de ninja, non? Tamén Martín Rafael, de doutor Yelko Alfaya. Martín Garrafael, 10. Di J. Marcelo. Un 6. Bueno, eu estes doulle 6,5. 5. Veña, pois queda cun 6 a plantilla do Alondras máis ou menos facendo a media. Mais, houbo moitos, bastantes, de baliza disfrazados, por exemplo, os do Boi Morto, el huevo de la abuela. El huevo de la abuela obedece a 6. Ademais, porque veches a historia de Manu que subieron na rotonda. Sí, moi boa tamén, parando os coches, ali en Melilla, claro que cuidado. Sí. Os irmáns Casal, que son del huevo de la abuela, dereita, e tedes xogadores de Boi Morto, Manu Casal e Borja Casal, dous clásicos de fútbol galego, disfrazados de baliza. Para min é bo, doulle 8,5. Sí. Ti? A min empata co barco, para min. Empata co barco, claro, en conxunto empata co barco, pero MVP segue ser Freirío. Empata co barco, vale. O sexa, que balizas un 8. Temos agora, por exemplo, este máis tal, pero bueno, hai que sacalo tamén. O Capitán Pescanova, Manu Bugallo, aí está, tampouco de que teña moito, pero bueno, un disfraz cómodo, non? Un 4. Sí. Un 4. No, sube yo. Un 5. É máis difícil só un que, claro, con o conxunto que estábamos. No, claro, en o vestiario post-partido é máis difícil tamén disfrazarse. Está sin cambiar, claro. Un 5 raspado, veña. No, vale. Un 5 raspado. Antes vimos a vitória do Valladares cos 2 goles de Ever, dixen vos que pola noite tamén se disfrazaron, este está moi ben tamén. A última cena, aí está, o Valladares. Bueno. Moi bo. Son 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Son 11. Onde estaba o posto el número 12? Estaría pedindo cubatas. 8,5. Saca foto. Tamén facendo a foto. 8,5, di o chat. 8, sí. 8,5. Superan o barco. Queda Freiría de MVP. Di Jatalim. Veña, va. Banco. Este tamén é moi bo, para min competidor, claro, con Freiría, Gustoume moito. É certo que a imaxe que teño non é con a mellor calidade, pero están moi ben. Alberto Maque e Alex Santomé, de xornalista e de Benji Price. Cuidado, Para min é un sólido 8,75, Apunta na MVP, Alex Santomé está moi ben caracterizado. Ademais, hai que ser xustos, temos máis do Vilalbés, podemos xuntalos como Racing Vilalbés en xeral. Maque é brutal, non parece él. Maque é brutal, a mí encántame Maque. 7, di Jatalim. No. Pero que, mira, ímolo facer en conxunto. Mais alá de Maque e Santomé, temos tamén a Juan Rodríguez de Bordalás. O míster do Racing Vilalbés, con meme tamén fomentado un pouco por Fica coa bola de que o Racing Vilalbés só gaña pola mínima un 0-0-1. Pois aí está, Juan Rodríguez decidiu disfrazarse polo entroido de Bordalás. Quero ler o que leva no... Fica coa bola, Fica coa bola. Fernando, que teño que marchar, coi. Espera, que vai dicir Fergordo algo. Vai dicir algo. A ver si Antón se compra un disfraz. O sea, suscribiuse para ver si te compras un disfraz. A semana que ven entro disfrazado aquí. Esto es fútbol papá. Bueno, leva por aí cousas Juan Rodríguez. Para min, non sei se empata con Freiría ou non. Ti que dis? A semana que ven entro disfrazado aquí, sí. Empata con Freiría. Na pizarra tiña que sair o logo de Fica coa bola e non o escudo do Xetafe. Para min, Maque empata con Freiría. Bueno, o sea, Racing Vilalbés doulle un 9. Empatados con Freiría. Se pode compartir o mellor disfrazo do fútbol galego. Quedan dous e para mí ambos teñen opcións de gañar, sen dúbida. Sen dúbida, pero sen ningunha dúbida. O primeiro, Brais Prieto do Lalín, Kung Fu Panda. É tremendo, O sea, a min encántame, sinceramente. É que sabe o que pasa? Que trocaríame de rúa. Como que te trocarías? Porque me dá un pouco de medo. Home, sí, os ollos vermellos e tal, pero, home, está moi ben, O sea, como caracterización, cuidado, está moi ben este de Brais Prieto do Lalín,
pode superar, a ver, é que de Freiría, claro, hai que valorarlo de Freiría que tes que rapar o pelo. Claro, e que de Freiría, para a túa imaxe pública das vindeiras semanas, Claro, eso non se pode modificar. claro. Eu subiría ya Freiría 9,5 e Brais Preto 9,5 tamén. Eu creo que Deixaría- mi piche sigue ese Freiría. 9,5 Freiría, 9,5 Brais Prieto. E o último, E o último, como se nota que quere marchar, non está gozando nada deste concurso de disfraces. estáme encantando, pero xusto no momento que menos tempo hai na historia de Figo. Este do Lalín, como os puntúen os do Negreira, quedan de último. Penalti para Lalín. Para min é un sólido empate, polo de agora Racing Vilalbés, Barco e Brais Prieto. Pero temos un máis, ademais, Antón, teño que lelo. Leva acompañado dunha frase que nos dixeron que no campo non, o sea, xogando ao fútbol non, pero en canto a troula, MVPs, vale? O equipo é o Cultural Maniños, derradeiro clasificado na Preferente Norte, e aquí temos a plantilla do Cultural Maniños gozando da festa. Non sei se ten audio ou non o vídeo. A música estaba moi ben tamén cando mandaron. Disfrazados de Corona e co meme este do señor, que é moi clásico tamén, non sei se o viche algunha vez, pero é moi clásico de vendo Coronita, entón. Non che gusta. Para min, campeones. Campións, non se escoita, non, porque non ten audio o vídeo, non ten audio. Para min, sí. campeóns. Descargueinos en audio, pero está Para moi min, ben, vencedores. MVPs, MVPs. Para min, sí. A ver, é que... E ademais así polo menos tamén gañan algo. Non, home, no. Xogadores de noite estes tipos. Nah, a ver, está moi ben, Blanco. O meme do velliño bebendo Coronita e as coronitas detrás, a plantilla do Cultural Maniños. E o baile encanta. O baile, cuidado. O baile encanta. Flow criminal. Por Sí, certo, sí. quedoume pendente o do Compos, que tampouco é moito tal, pero está moi bastante ben. Aarón Martínez e Damián Noya, aí disfrazados de Dalí e de Spiderman, que non ten ollos, pero bueno, co flotador tamén. Así que este foi, coido que maravilloso contido, que haberá que transformar nun Aplauso, reel. el aplauso. Concurso Ficaboleiro dos mellores disfraces da noite do fútbol galego, do Entroido. Primeira edición, habrá segunda, Hombre, habrá claro. segunda. Ademais, por exemplo, sen ir máis lonxe, o cadro de xogadores do Non Deportivo Orense tiña comida hoxe, e díxonos Borja Fernández que se ian disfrazar todos. Así que, bueno, isto pode ter unha segunda parte. Antón, veña, que tes que marchar, e senón isto queda moi longo. Grazas a todos por... Venceu o Cultural Maniños, Maniños Freiría MVP, di Jatalín. Bueno, por o reel de Instagram que saquemos nas redes sociais, facemos aí a votación completa. Grazas, vémonos o vindeiro luns no 11 galego. Gozade moito do que queda de Entroido, que aproveite, Antón. Grazas.